Estou outra vez en Aveiro, mas hoxe no parque, diante das próximas salinas. Reparen unha coisa, ninguén aquí fabrica o sal. A sal xa está na agua. O que estas persoas facen há séculos é encamiñar o que xa existe e darlle tempo para cristalizar. Non forzan nada. E sempre que ollo para isto, penso nas fábricas que visito. Porque o erro como a intelixencia artificial na industria é quase sempre o mesmo. Querer fabricar do cero aquilo que a fábrica xa produz, sen dar por iso. A pregunta que máis me facen os donos das PMEs industriais é tamén a que máis os traba. Como é que eu ou nós en proporción modernizamos isto sen parar a liña? E ten razão en ter medo. A versao da industria 4.0 que eles venderan e deitar tudo abaixo, un proxecto de 18 meses e unha paraxen que ninguén no chao de fábrica pode pagar. Mas esa nunca foi a única forma e quase nunca é a certa. Porque há unha sorpresa en quase todas as fábricas. As máquinas xa despexan números o día inteiro. O autómato registra, o sensor mede, a liña conta. E na maior parte dos casos, eses números caen nun registro que ninguén volta a abrir. O primeiro paso non é comprar unha máquina nova, é ir buscar aquilo que a súa operação xa sera e ninguén aproveita. Como na salina. O valor xa lá está, á vista de todos. O que falta é encamiñalo. E non é preciso parar a liña para iso. Coménzase por un arco pequeno, unha operación concreta sen tocar no resto, un proceso, un piloto, como a liña a andar na mesma. O crecemento comeza a sentirse no primeiro trimestre, non no mes 18. E se algunha coisa non encaixa, corríxese alí, sen abrir un contrato nen mandar a fábrica para a casa. Há aquí unha peza que ninguén costuma vender. E prefiro dicella de frente. O criterio non está no algoritmo, está no xao da fábrica. O operario que coñece aquela máquina sabe cousas que ningún consultor de gabinete pode saber. Cuando é que aquele ruido quer dicir avaría? Por que é que a peza sai torta ás 3 da tarde e non ás 9 da mañá? A intelixencia artificial faz o volume, o traballo pesado, mas ese criterio, o de quen está no terreno, que decide o que vale a pena automatizar e o que é mellor deixar como está. Sen ele, a máquina só multiplica, máis depresa, o error que xa lá estaba.
É por iso que coñece a liña deseña a solución connosco desde o primeiro día. Non levamos as persoas á mudanza depois de todo decidido. E é aquí que tudo se decide cando se moderniza así, a partir do que xa existe, sen parar a produción, con quen coñece a máquina ao comando, a capacidade fica dentro da máquina, non fica no fornecedor. No día en que nos formos embora, a súa xente sabe facer aquilo sosiña, e o que creceu foi o negocio, non a dependencia de ninguén. Non precisa de unha revolución para comenzar. Precisa de ollar con calma para o que a súa fábrica xa lle está a dicer todos os días. Se algunha destas ideas lle fez sentido, escrévenos escrevemos o método inteiro no white paper, o método Proportione. Fica en proportione.pt. Sou o Javier Cuervo da Proportione en Aveiro. Até xa.